Unha gran mujer que era Maruxa de Lelo, se llamaba esa allí, que tenía una gran afición. Era la madriña de todos los equipos de la zona de Arteixo, del Payosaco, del Arteixo, en fin, del Catuxa, de todos. Miña nai era unha persoa que tiña moita forza de voluntad e a súa afición máis grande era o fútbol. Eso podía estar moi enferma, pero sempre tiña o seu momento para acudir a ver un partido de fútbol para ver o seu neto, que foi a máxima seguidora del. Non sei se era por esa afición, que antes non era moi doado que as mulleres que lles gustara o fútbol. Normalmente, antigamente, as mulleres dedicábanse ás labores da súa casa, pero non a seguir os partidos de fútbol. E ela, pois, aí estaba metida. Meu pai tamén era directivo, e entón, ela aí, sempre ao pé do cañón. Do Catuxa como aficionada e seguidora, pero a madriña nombrárona no Atlético de Arteixo, porque ela empezou aí, porque era cando xogaba o meu home, Parada, aí, entón, como seguía sempre, pois os xogadores de mutuo acordo decidiron nombrar a madriña, e todos lle chamaban madriña. De feito, ela, cando era pola Pascua, facíalles as tortillas, aproveitaba o partido que coincidira de xogar na casa, levaba as tortillas, levaballes o roscón con queixo. Ao remate do partido, pois, tanto os xogadores como directiva e algúns aficionados máis así, estaban todos ali reunidos tomando eso, e daí veu o nombre da madriña. Entón, futbolísticamente, a conocían nos campos de fútbol pola madriña. Ela dicía, hai partido xa que ven, xa... Era como unha festa para ela o que houbera un partido, non? Entón, non perdía nunca. Tuvo momentos de estar, en esa época non, pero despois, posteriormente, de estar moi mal, ela seguía indo aos partidos. Entón, para ela, o fútbol era como che diría eu, como se fora un alimento, lle faltaba algo, unha droga. A súa maior afición era esa. De feito, nestes 2 últimos anos que non podía ir ao fútbol, non o pasaba ben os domingos. Cando decía, pois non podo e tal, aí tocaba a fibra. Coa venda dos terreos que ocupaban o campo do Castro e a desaparición do bar de Xaquín, tantos anos sede social da entidade, o fútbol diría adeus neste lugar do concello de Arteixo. O fútbol pasaría por ali como un raio chamado Catuxa. A pelota era casi como o pan. Sin pelota non se vivía. Para mí foi todo. Non había outra cousa. Non había outra cousa. Non había outro deporte. A mí el fútbol me ha dado todo. Me ha dado una gran satisfacción. Pois para min un recordo daquelo. Un recordo que sempre o tes aí, non? Causoume moitas alegrías o fútbol. Moito. E foi precioso a época esa. Sí.
En aqueles tempos era a única diversión que tiñamos. Entón, cando había partido, pois alá íbamos todos os rapaces. Ainda incluso, se eu puidera correr o de solteiras e casadas, eu sería a número 1 de apuntarme para ir.